Concelleiros, estades aí? Santiaguesas, santiagueses, estades aí? Visitantes, estades aí? Imos comezar o momento máxico do acendido das luces de Nadal, dese tempo de socialización, dese tempo en que queremos ver a xente amiga, a familia, en que a xente que está lonxe queremos tela connosco, en que a xente que está preto queremos tamén poder falar con ela nas rúas, nas prazas, na hostelería local, mercando no comercio de proximidade e facelo aquí con este espectáculo de circo magnífico dun Pista 4 que é Premio Nacional do Estado. Un aplauso para todas elas, para todos eles. E agora, sen máis, desexándovos que aproveitedes estas semanas para o de sempre, para gozardes con estes espazos magníficos de xardíns que temos preparados para as crianzas, para os peques, para as peques, os espectáculos da Praza Roxa, da Alameda, con todo que é a festa de Nadal. Imos proceder para que saquedes esa crianza, esa meniña, ese meniño que todo o mundo levamos no noso corazón ao acendido. Para iso temos aquí a David e a Onda esperando. Axudádenos coa conta atrás. Imos comezar no número 8, as 8 puntas da estrela do Nadal. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1... Que ninguén marche, a pesar de que chova un pouco. Agora imos ter un espectáculo, unha sorpresa estupenda e logo haberá chocolate para todo o mundo aquí nos baixos do Terraxoi.